Imos elaborar dúas receitas moi semellantes para observar o efecto que ten o lévedo sobre a masa. Empregaremos un lévedo químico, que ten un efecto rápido e visible. O lévedo químico é unha sustancia que produce unha reacción química que libera dióxido de carbono e que lle dá volume á masa. Xeralmente son unha mestura de ácido e bicarbonato. Botar un pouco de fariña, toda. Una cuchara de sal y leite. Y a continuación una de azúcar. E o meu compañero botará os outros. Ahora batémolo. E botamos unha cucharada desto. Hoxe imos a facer tortitas. Primeiro vamos a mesturar a fariña, o sal e a levadura. Noutro sitio vamos a bater os ovos co leite, o azucre, o aceite e... Ahora vamos a echarle un pouco de mantequilla a la sartén para que non se peguen tanto. E agora botamos a masa. Encántame. Non se leo arriba. ¡Qué asco! As filloas podemos comelas solas ou con un pouco de azúcar. Ou senón botamos un pouco de sirope de chocolate ou nata, se queres. As tortas podemos botarlle tamén azúcar ou un pouquinho de sirope, por exemplo. Bueno, te falta... Despois doblámoslas e comémoslas. Riquísimo.
Ya pasó ella. Lupo, non te venes. Dale chocolate por helado. Mima. Se me lo como yo. Estás parando. Vale, familia. Y vale el otro, vale, famélico. ¿Puedo comerlo yo? Y ya os podemos comer las solas o con un poquillo de sal, chocolate. ¡Deliciosa! Azúcar.